A semana pasada o Concello de Chanzada procedía á retirada dos colectores de aceite de cociña que se instalaron fai pouco nas rúas chantadinas. O cambio debeuse principalmente á perda de aceite dos vellos, co perigo que iso podía supoñer para os viandantes na rúa. Os colectores que tiñamos antes, eh, o aceite valeirabase directamente sobre o colector, dos estes colectores pois, pues, estaban, perdían aceite por, por varios sitios e ao final pois, pues, o que estaban eran as veras rúas completamente anegadas de aceite e corríamos o risco de ter accidentes. De feito, o grumir en, en varias ocasións tuvo que, que botarse rim para que non se resbalara no aceite. Entón, bueno, pois, eh, decidimos cambiar os colectores e estes novos colectores que, que se puxeron agora eh, son colectores donde a calquer persoa que vaya a valer a o aceite o pode deixar no recipiente que, que traiga na, na man, non? Eh, se pode deixar en, con un recipiente de calquer tipo de material, excepto vidro. Eh, o vidro, pois, non pode ir este tipo de colectores, os demais eh, materiais, sí. Agora só falta facer bo uso deles. Nos antigos había xente que metía o recipiente neles e non se podía. Agora hai que deixar os recipientes que non sexan de vidro, un servicio que utilizan cada vez máis cidadáns. Sí, cada día máis. Eu creo que no tema da reciclaxe isto eh, cada día se vai a máis. Eh, a xente ao principio pues, eh, botaba pouco aceite nos colectores, pero últimamente, que era precisamente cando perdían os colectores, eh, estábamos vendo que se estaba recollendo moito aceite. Hai moita xente que, que se está sensibilizando con este tema, que ve que os aceites se poden recuperar e que non se deben eh, tirar en outros, en, bueno, non se deben tirar nin polos eh, sumideiros nin en outros sitios e están nos depositando cada vez máis no dos colectores. Aínda que se cambiaron todos os novos colectores conservan a súa situación anterior.